Vilanova move ficha e anuncia accións legais contra a Deputación de Pontevedra pola paralización das obras da estrada provincial que une Baión con András. O Concello vai denunciar pola vía penal a presidenta Carmela Silva. O alcalde da localidade insiste en que os cartos deses traballos foron desviados cara a Vigo a través dunha trama corrupta. Di que podría tratarse dun caso de prevaricación. Los equipos jurídicos de este ayuntamiento están trabajando en ello y en los próximos días se presentará una denuncia, no puedo decir los términos exactos porque lo está tal, pero luego es penal contra la presidenta de Diputación y quienes hayan sido cómplices de ese comportamiento. Durán vota mando recurso que o Concello interpuxo contra a Deputación pola vía do contencioso administrativo. A Xustiza desestimouno, pero a magistrada indicou que había serias dúbidas sobre os motivos polos que se parou a obra. Agora o alcalde quere que sexa a Xustiza, di textualmente, o que lle digas a Deputación está gobernada por delincuentes. Hay que saber si nos gobiernan delincuentes. Chavistas ya lo sabemos, delincuentes pues lo sabemos ahora. Delincuentes o delincuentes, me da igual. O delincuentus, me da igual. El problema es que se han hecho cosas ilegales y no han sido capaces ni de aclararse delante de un juez. O Grupo Provincial do PP, entre tanto, amosou hoxe o seu apoio a Gonzalo Durán. O seu voceiro provincial fala de sectarismo político e falta de honradez por parte do Executivo Provincial. Avanza que estudarán pedir explicacións nunha comisión extraordinaria. Nós, como grupo, ofrecemos toda a colaboración ao alcalde de Vilanova para defender na institución provincial aos veciños deste concello e, polo tanto, imos a estudiar no propio grupo provincial a convocatoria, a solicitude dunha convocatoria dunha comisión extraordinaria para falar non só desta estrada, sino de todas as que paralizou o anterior equipo de goberno que estaban en fase de adxudicación ou adxudicadas ou a punto de comezarse. Ademais das obras de Baión, segundo o PP, hai outros 6 proxectos en toda a provincia que se viron afectados.